Estamos xa a piques de rematar, estuvemos 15 días de vendimia, ahora estamos dando pois as últimas elaboracións como finca Baliñas, que estamos tendo unha uva con uns perfiles moi bons aromáticos, temos o que estuvemos sacando hasta ahora tiña uns perfiles moi bons de tioles, entonces agora mesmo estamos aproveitando para facer outro tipo de perfiles pois máis maduros, por eso estamos deixando hacia o final, para facelo un pouco máis completo, non? E estamos tendo moi boa calidade de uva, é o resultado un pouco do que se veu traballando durante todo o ano, que este ano tamén foi moi complicado, e estamos tendo pois moi boa calidade de uva, en torno a 100 puntos, que é o mellor que se pode esperar. Nós o que temos pois uns grados en torno a 12,80, 13, despois as acideces están en torno a 9,10, o sea, está moi compensado, moi equilibrado, que era o que se buscaba tamén. Nos facemos estudios tamén de maduración cada semana antes de que sea a vendimia para recollelo no momento óptimo, de que teñamos pois unhas boas características para despois na bodega que vaya todo moito máis fácil. Se tes bo produto despois en bodega pois é todo pois moito máis sinxelo. Si, a ver, este ano xa tamén os viticultores que nos traen uvas pois tuveron algo menos de cantidad. Nós, por exemplo, estamos moi contentos porque incluso superamos as cantidades do ano pasado. Entonces, pois moi ben, a verdade é que podemos decir que foi unha campaña exitosa. A ver, a Souzana do Ulla, pois ten unhas características que xa é un clima un pouco máis fresco, si que temos uns viños con unhas acideces bastante baixas, que poderíamos pensar que sendo máis ao norte pois serían pois moito máis altas, pero non, alcanzamos uns grados máis baixo e unha acidez tamén máis baixa, entonces é moi completa a uva, dá uns perfiles moi frescos, entonces é como compensar, non, a zona pois máis, a veces pois máis madura, con moito máis grado daqui do Salnés. Entonces, os nosos viñedos de alá pois son moi teñen unhas características moi frescas, pero sí que podíamos pensar que as acideces podían estar moito máis altas, pero non, eso por cuestións de suelo tamén, pois darnos uns viños pois con unhas acideces máis baixas, que é unha cousa que podíamos estar pensando que iba a ser o contrario, non? Pero ao final pois sale moi compensado tamén como aquí. Ao final, faz balance de todo, foi un ano duro, en todo tipo de... porque tuvemos todo tipo de enfermedades, todo que prácticamente non se leva visto en tempo, como o mildiu larvado, tal, tuvemos un montón de adversidades que ao final, ti cando ve a uva ves que ten moi boa calidad, pois dices, fixemos unha boa labor. Ao final, pois, eso é un... ver que todo pois saleu ben, entonces, cando ves a vendimia e a recollida que sale ben, pois estás orgulloso do teu traballo nun ano que foi moi duro, a verdad. Ahora mismo, como podedes ver, temos pouca xente porque xa é unha elaboración pois moito máis simple, por decirlo, porque xa temos as últimas uvas, non? Entonces xa temos pouca xente, pero no Ulla chegamos a ter para sacar o espumoso hasta 140 personas, porque había que sacar nun tempo limitado, porque se non subía de grado, entonces chegamos a ter un número bastante importante, despois reducímolo a un equipo de 80 e despois a 50, según as exigencias do que houbera que sacar, tamén por traballos de bodega. Pois agora mesmo hai que ver como quedou, se quedaron algún tipo de manchas, por exemplo no Ulla, si que hai, porque como xa é máis húmido, si que hai algún tipo de manchas que poidan quedar de mildio, e podríase dar un tratamento con cobres, inda que, sabemos que a partir de agora os cobres van a estar máis restringidos, pero, sería un bo método, unha boa aplicación. E despois tamén temos que deixar o terreno preparado de cara ao inverno, para que, cando hai as primeiras choivas, que a auga penetre, que as nosas plantas, pois, que queden con reservas boas para pasar o inverno. Sería interesante facer, se teñen posibilidade, un abonado de fertirriego, ou simplemente, como se lle fixeron moitas feridas despois de sacar as uvas, con regar, para que a planta non perda tanta savia, pois sería estupendo.